Nestes momentos de crise que atravesa o marisqueo cunha caída da produtividade que pon en risco o futuro do sector, é urxente a toma de medidas que permitan reflotar a actividade. Nesta liña, o BNG aposta pola produción de semente autóctona de ameixa e berberecho a través de instalacións como o criadeiro do Freixo. Se a Xunta de Galiza impulsara e apoiara proxectos como este, seguramente que teríamos menos problemas. É dicir, o cambio climático, efectivamente, e outras circunstancias producen, fan que se poden ter problemas como teñen en Camariñas, pero con proxectos como estes, axudan moitísimo a que eso non se produza. Nós non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira, que solicitamos precisamente que a Xunta fomente sementeiras ou ben públicas ou ben semipúblicas, precisamente para que aquí haxa criadeiros, porque Galiza non se autoabastece. Galiza, e o vemos cada vez máis, trae individuos, trae sementes de fora e, polo tanto, nós iso é o que queremos tratar de evitar. Insisto, e iso non se consigue de un día para outro e tampouco se consigue se non hai un apoio decidido da Administración. E nós pensamos que Galiza, que era, porque xa hai que empezalo a decir en pasado, pero pode volver a recuperalo, que era un referente marisqueiro en toda Europa, ten que volver a selo precisamente, e unha das pautas principais ten que ser producir e tratar co tempo de autoabastecerse. Acompañados por responsables da Confraría e do BNG na comarca de Muros Noia, os parlamentarios Rosana Pérez e Óscar Insua visitaron as instalacións e coñeceron as diferentes fases do proceso produtivo. Explicou as fases de reproducción, desde que collemos os pais e as nais dos nosos bancos marisqueiros, hasta facer semente, e depois leválo a prenjor de as bateas e sementar babosa, ameixa fina, ameixa xapónica, algún berberecho e ostra.